E pregunta, un está fora, como se ve dende alá todo o que pasa aquí en Redondela? Porque ti estás, inda que estás lonxe, estás cerca de Redondela. Sí, va, parte... non sei se afortunadamente ou desafortunadamente cas redes de comunicación... Redondela TV, refíreste? Redondela TV, por vale, supuesto, estou suscrito ao YouTube. Xa pensei que me ibas a decir. No, eu estou suscrito ao Radio Televisión aí no YouTube. Sabes, espera, teño que cortarche. Sí. Este ano levamos máis ou menos, está acabando o ano, 600 e pico mil visitas a página Madre web. mía, eso como se di, trending topic, non? Trending topic. Como se chama? Se chama ahora, non? Máis de 1 millón de minutos consumidos en Redondela TV. Por Dios, é fantástico, Fernando. Hombre, xa sabía eu que ti tiñas que sacar algo aí. Hombre, como non, iso de estar de pequeno xuntos. Aí está, sabía o que... Pois contame, estás fora, as redes sociais é o que... Sí, a través das redes sociais, penso que xa non hai distancias, non? Sobre todo comunicativas, un pode acceder á información e a veces á desinformación de calquera recuncho do mundo sen necesidade de moverse da súa cadeira. Iso é bo, vale, si é bo se non te esqueces de vivir a vida. É dicir, hai moita xente que pasa todo o día pegada ao móvil, que si o WhatsApp, que si o Facebook, que si que Twitter, Tinder e toda a carallada esta que hai, e parece como se non, que fora dai non ten outra vida, non? Parece como se derrubara todo, a súa vida, se non está conectado, se non estamos conectados, parece como se derrubara todo, como información, como estar en contacto cos amigos e tal. Si, é bo, pero a veces tamén é un pouco nostálxico e bota de menos iso de chegar aquí en verán, de chegar polo Nadal, o que lle pasou a este que non está, ou hostia, como cambiou este, ou como cambiou o outro. Ahora xa non hai. Ahora chegas aquí é como se estiveras aquí todos os días. Que facemos? Pois é que me contas? Si xa che contei onte no WhatsApp e tal. Entón, un perda a maxia esa de viaxar, non de alonxarse, que ao fin e ao cabo, cando un viaxa, cando un marcha, non é que fuxa de onde sae, non? Pero intenta buscar unha distancia que lle permita, non sei, abrir un pouco a mente, sen perder, está claro, sen perder de vista de onde ven, pero esa distancia a veces é necesaria para madurar e tamén para ver os defectos que un cando está vivindo a súa vida na súa vila non os ve. Entón hai moitas veces que eu veño aquí e digo, como isto está así, como non se fai de outro xeito, está por calá en Rentería fan as cousas deste xeito, pero mire, funciona ben e tal. Entonces, ás veces o voltar aquí como se viñera buscando, non sei, antiguas lembranzas, como se viñera desandando o camiño que no seu día anda, non? O andivo. Entonces, pois, non sei, é un pouco de mestura de nostalgia e ás veces de tristeza. Si, de tristeza ver como se pouco cambiar aquí, como se a xente vaise marchando, a xente vaise facendo maior, a familia vai, non sei, os pais van indo a menos, as pérdidas que un sufre, entonces, non sei, a tristeza, a ledicia, é unha mestura de sentimentos raros aí que non... Unhas veces moitas veces non acordo a... non ser, a liar ben si, non atopo o xeito de atoparme ben aquí e atoparme ben alá. Non sei, cando ves estás a gusto e marchas, sempre marcha aí cun mar dentro dos ollos, con vaguas aí que corren polas meixelas, non? Pero que é inevitable, pero cando estás aquí estás pero non estás, porque a túa vida xa tes fora. Entonces ves aquí a desandar e a buscar cousas que pensas que quedaron no camiño, pero bueno, penso que iso que é a vida, é así, non? É a vida é aprender a decir adeus, a vida é... porque iso, a vida é un tránsito no que un ten que aprender a vivir e tamén aprender a despedirse, non? Saber a decir adeus
os amigos, as familias, os seres queridos, non? Que sempre é o máis duro do ser humano, non? Despedirse dos máis achegados, pero despedirse para sempre, non despedirse para deica logo, vemos mañá, non? De aprender, de decir, bueno, isto, a vida é así, non nos la contaron ben, non aprendimos a digerir. Puxéronos aí e dixeron, vos tirar para diante. Sí, non, penso que non, penso que tampouco é, e nunca vamos a aprender. Vamos a aprender a digerir ese trago, a digerir ese trámite de que vai entre a vida e a morte, pero a tristeza sempre vai a quedar aí, a tristeza de non poder dar unha aperta a alguén, de non poder escoitar o seu nome, de non poder ver o seu sorriso, esa pena sempre vai a quedar aí, por moito que maduremos, por moito que lle ensinemos aos nosos fillos de como se fai iso, non? Pero así, a vida é así. E que foi que viches dende alá? Este ano que pasou aquí, vense xa, non sei, sobre unha persoa, sobre o que sexa, sobre unha obra, algo que dixeras ti, así non, hombre, así non. Home, sei que temos mañán aí unha inauguración. Certo. Temos aí unha inauguración. A P9, a famosa P9. E non sei, ves todo de como empezou, de como se van facendo as cousas, de tanta oposición, de que parece que se vai facendo todo, non sei, como dando tropezando todo o camiño, xente protestando porque quedan sen as súas casas, porque os problemas que supoñen, que sei que van a facer dun xeito, pero ao final non dan feito. Non sei, hai moitos claros oscuros aí que en todos estos temas nunca nos contan a verdade de todo. Entón é a mágoa, non? Que ves que están protestando a xente, por que protesta? Porque como se non se escoitara a parte esa, non? Sei que mañán vai a vir Rajoy aquí a inaugurar a ponte, pero sei que todo o que tiñan proxectado non está rematado, que se o terceiro carril, que se as pantallas de insonorización do colexio, que se onde vai ir o colexio novo, o sea, que hai unha mestura aí de cousas raras, de ir facendo as cousas a correr. Claro, era necesario, eu sempre pregunto, non? Era necesario facer isto? Claro, porque amplías o carril, pero depois chegas a Vigo e chegas a un funil. E cando chegaban 150 coches, había un funil. Agora que van a chegar máis, porque hai un carril máis, que vai a pasar aí? En vez de haber un funil de 200 coches, vai a haber un funil de 500 coches. Entonces, non sei, é raro, dá moito que pensar de por que se fan as cousas así, non sei, medio de estranges. A política, a verdad, se a política que tanto nos engañan. Pois sí. A política que tanto nos engañan. Que o día de mañán se sentaran e viran todo o que prometeron e logo non foi. Eso é. E con tantas familias que xogan. Eso é. E que hoxe están aí e mañán a mellor xa non están. Sí, pero e a mellor mañán o que che decían non vai pasar nada, a mellor é o que lle pasa, a mellor mañán os que están aí van a desapedir. Eu penso que esa xente, os políticos, xa saben como vai ir a todo a cousas, penso que xa van todo encarrilando en todos os temas que hai problemáticos sociais, en temas, non sei, de protestas, aí sempre hai uns más medias, uns medios de comunicación, claro que hai que un pouco amoldar a idea que van facendo, os trocos que van a facer, sempre que van a facer en vista do cidadán. Si, sempre o fan por nós. Claro, sempre, hai que estarlle agradecidos, Fernando, joder. Eles non fan as cousas porque... No, non fan as cegas por nós. Por ti. Por min e por ti, Fernando, vamos a estar que estarlle agradecidos. Joder, pois que gracias por darnos esta vida tan maravillosa. Antes unha canción, Peixo. Pois sí, xa como... Que coincidencia. Sí, onte pola tarde, sabes, que non sei, como a cabeza non para, xa te dicía onte. Escribín aí 4 cousas. O sea, que para mañán, vais ir ali a cantarlle mañán.
Teño outra cosa mellores que facer. Teño outra cosa que... Pero habería que ir. Si é por ti. Por bueno, vamos, hai que ir a darlle man. Sí, hombre, claro. Vamos allá. Bueno, tes aí preparado? Sí. Isto hai que ensinalo, para que vexades. Sí. Mira, isto é dos meus pais, nos sacaron de tute. Nunha partida de tute, que non sei se se verá, aí está, nunha partida de tute, Xoán Alonso Pipa aproveitou estes papeles para facer unha canción. Había que darlle a benvida a don Mariano. Certo, Don Mariano que ven a súa terra. Mañán ven a súa terra, don Mariano Rajoy Brei. Don Mariano Rajoy Brei. Pois, é que tes algo preparado para él. Hai algo aí, a ver si sale ben. Venga, a ver vai. si te sale ben. Benvido do Mariano, mira ti que desfeita. Ampliaron a ponte e desfixeron chapelán. Ampliaron a ponte e desmontaron chapelán. Ongue torri Mariano, benvido a túa terra. Da que tanto presumes cando estás lonxe dela. Da que tanto presumes e xa máis te lembras dela. Qué bonito los puentes que acercan las orillas. Qué trastornos las obras que a medias dejan la villa. Qué trastornos las obras, ay qué perra es la vida. Ongue torri Mariano, está a túa casa. Limpios pesou entrare, que os se veñen os de Audasa. Limpios pesou entrare, que moita merda que arrastras. Sí, señor, A cabeza que non para, Fernando, preparada nun día. A cabeza non para, Sí, o reo, señor, sí, tecle, señor. teclo, run run aí, que non. Sí, señor, sí, señor. Pois isto é para marcar, isto, Sí, para marcar. se nos podemos quedar con isto. Sí, queda, non sei se tentarás algo, pero sí. Bueno, igual. Mira, Vitoriano como 11, Milagro Milagro. 17. ¿Cómo le pulió, Ahí está. La peluquera, sí. ¿cómo pulió ahí al de Citroën? La peluquera clandestina, como decía. Qué épocas aquelas, como nos sentábamos naquelas sillas de Milagros con aquel casco que tiña ali para a peluquería. Para facer a permanente. Para facer a permanente. Milagros, un saludo a Milagros. Un saludo, mamá. Bueno, Xoán, xa se nos vai acabando o tempo. Sí, hai que ir a xantar xa, non? Hai que ir a xantar, certo, Despides o ano, ou despedimos o ano. Este é o último vídeo do ano. Ben, moi ben. Pois antes habrá que despedilo. Si me dá tempo a poñelo, vai antes de ano. Si non me dá tempo, damos a benvida no ano. Eso está, entón que facemos dúas tomas. A despedida do ano, si non a benvida. Moi ben, perfecto. Bueno, Xoán, que sepas, aquí tes a túa casa como sempre. A túa casa está no meu corazón, Fernando. A túa casa está aquí. Aquí, pero para sempre. Non agora. No. Os amigos hai que leválos ben adentro. Aí está. Aquelas épocas do Partido Pensador. No, Partido Pensador, aquelos son revolucionarios, aquelos, mira que éramos. Al final éramos uns gamberros de carallo. Éramos uns gamberros. Para que non o sabe, vamos a dicir que era o Partido Pensador, xa así para rematar. No, eso non se pode dicir. Hai que dicirlo. Naceu o 15M hai pouco. Naceu o 15M... Estos partidos que viñeron aí de todas estas revoltas, pero no ano 90 e algo. 92. Ano 92, nace o Partido Pensador. O Partido Pensador, mi madriña. Ten cuidado comigo. Como era? Ten cuidado comigo, jeringas. El jeringa, sí, señor. Para todos aqueles que xa no ano 90 e pico xa nos revelábamos un pouco, non? Había que facer unha forma, xa pensábamos distinto. Sí, íbamos por diante, non? E agora vamos por atrás, pero bueno. Bueno, é o que hai. É o que hai. Pois, Xoán... Bueno, Fernando, Cuchi... O
o dito, aquí tes a túa casa, aquí xa o sabes, despedimos o ano. Sí. Non temos gorro, nin temos Nada, uvas, nada, nin nada. confeti dese para botar. Confeti non hai. Seca, Está pa mañán, para mañán. Para Mariano Rajoy e Brei, non era el Rajoy. Don Mariano Rajoy. Don Mariano. Bueno, pois nada, despedimos a Xoán, a todos e a todas. A todos os visualizadores, a todos os amigos da Radio Redondela TV. Da que? Da Radio Redondela. Como da Radio Redondela? Radio Redondela TV. Ahí Redondela está, TV. ahí A está. todos os amigos de Redondela TV. Rematar ben o ano, despedir o ano con saúde para o ano máis. Que tedes aquí a un bo amigo, a un Fernando, que ollo que todo ve. Ollo que todo ve. Ten cuidado con nós. Atentos que a cámara sempre está apuntando. Aí está. E nada, pois Fernando, moitas gracias. Nada, gracias a ti, como sempre. É unha aperta terte de amigo. Non podo la decir verdad. nada máis. Eu tampouco. Ahora queda, imaginemos que isto non me deu tempo, ou non quixen emitirlo así, Sí. porque a mí non quixen. Deu tempo, Seguro que pero non non, quixen. que seguro que non tes nada, tes que ir a Santar, tes que claro. tes que ir a nadar, tes que facer moitas cousas. Vamos a darlle entrada ao ano, joder. Xa, vale. Bueno, pois... Bueno, No, as xa campanadas. estamos no día Oh, 1. feliz 2018, Feliz Fernando. 2018, Xoán. Aquí dende Redondela TV para o mundo. Moitas gracias por terte hoxe día 1 de xaneiro. Sí, día 1 de xaneiro, que acabamos de despertar, Acabamos de despertar, non sei se iba a chegar, se non chegaba. Mientras toda a xente está por aí de farra, Está nos aí, puntura, puntual, hai que estar aquí ca cultura. Pois listo. Feliz 2018. Feliz 2018 e nada máis, Xoán, xa o dixen antes, que vaya todo ben. Mañán iremos á inauguración da Ponte da Rande. Hai que ir ali. 2018 temos aquí con novos temas. Por suposto. Si podemos traer o rapaz ou a rapaza ou ambos que nos acompañen. Sí, a ver se animan, non sei eu. Bueno, si se animan. Si se animan, aquí Se animan, estamos. sí, perfecto. Bueno, hasta logo. Bueno, hasta logo, Listo. unha aperta.